O inverno xa está aquí. ¡Vámonos, cacho morto! Cando chega o inverno, podes adestrar as túas galiñas ou podes pedir o novo gasóleo calefacción Bi-Energy de C+ de Galuresa. É o máis rendible do mercado e pódelo pagar a prazo sen intereses. Ademais, o mantemento da túa caldeira é gratis para sempre. É que ver un rapaz de Galuresa entre un calor que non vexas. Gasóleo calefacción de Galuresa. A maneira máis sinxela e económica de enfrontarse ao inverno.